Cun gran lazo rosa formado por macetas culminaba nos Xardíns da Mosqueira o acto floral celebrado en Lugo no Día Internacional da Loita contra o Cancro de Mama, no que participou Begoña, que padece esta enfermidade e que contou como conviven ela e a súa familia ca doenza. O deputado de Promoción Económica e Social Pablo Rivera sumouse xunto a outros representantes de institucións, entidades e empresas a esta actividade ca que se quere simbolizar a loita contra esta enfermidade. A Deputación mantén unha estreita colaboración ca Asociación de Loita contra o Cancro de Lugo, a que achega anualmente 8.000 euros e que organizou esta actividade xunto co diario El Progreso. Tamén colaboraron con esta cita solidaria numerosos lucenses, con donativos de 4 euros por cada unha das plantas que se repartiron en diversos puntos na contorna da muralla. A recadación de 10.200 euros destinarase á investigación desta patoloxía e de novos tratamentos. O lema deste ano foi Tomámolo a peito e o seu obxectivo é sensibilizar a poboación sobre a importancia da detección precoz e a investigación para minimizar o impacto desta enfermidade.